Esta pulsera que acompaña o programa das festas de verán de Pontevedra xa nos dá unha pista. Toda a cidade converterase nun gran festival. Estamos nun festival este verán en Pontevedra e, como en todos os festivais, hai unha pulseira que é a entrada. A pulseira do Festival de Pontevedra é de balde. O inicio do Pontevedra Verán Fest marca o 7 de xullo a Festa dos Libros. Dende entón, citas xa imperdibles como o Senda Fest de música electrónica que se traslada este ano aos terreos de Tafisa, Cinema Estrelas, o 24º Memorial Ricardo Portela, os monicreques do Titirivedra ou a Maxa do Itineranta encherán as rúas da cidade. Imos a ter 58 días seguidos de festa, desde a Festa dos Libros, que empeza o día 7, até a Feira Franca, que remata o 2 de setembro. ¿No? 23 programas diferentes para todos os públicos, en 42 escenarios diferentes, en todo o Concello, que van a acoller 356 actividades diferentes de 285 artistas. Unha ampla programación que se estenderá por todos os barrios e parroquias e que terá en agosto a semana máis agardada do ano pros pontevedreses. As festas da Peregrina. Vanessa Martín, La Moda, Cruz Cafuné, Pimpinela, Mago de Oz ou Baiuca actuarán entre o 12 e o 20 de agosto na Praza de España. Tanto os concertos da Peregrina como o resto dos concertos e das actividades que existen, o que buscan é chegar a todos os públicos. Non son uns concertos da Peregrina, digamos, dedicados ás persoas de mediana idade, nin aos nenos, nin á xente moza, pero sí que hai actividades para xente moza, pensadas para xente moza, para xente maior, para xente mediana, para xente pequena. Con Voz de Muller que do 3 ao 6 de agosto traerá ata a cidade artistas como Fillas de Casandra, a Banda da Loba, Leilía ou SES, o 24º Festival Internacional de Jazz e Blues do 7 ao 11 de agosto, ou Urbana Monteporreiro coas actuacións de Bello ou daqui da Ría os días 8 e 9 son outras das propostas do verán que nos promete non ter parada ata o 2 de setembro, cando a Feira Franca poña o broche final a este festival pontevedrés.